Despois deste informativo especial sobre medios de comunicación local, estamos de novo con vos. Estamos xa no palco da música. Estamos no programa A Todo Filispín, o magazín da tarde onde, como xa vos dixemos antes, iremos levando pois un pouco o fío das entrevistas, todas estas entrevistas das que xa vos falamos. Queremos dicer tamén que non somos culpables do ruído de fondo que estades escoitando desa música que de vez en cando se oirá un pouquiño por aí e tamén do barullo que meten os nenos que están por aí correteando. Con nós temos un representante da Sociedade Cultural Medulio, esa sociedade promotora da que xa vos falamos, promotora de toda esta historia de Comunicándovos. Este representante Lois, hola, que nos contará de que vai e por que vai toda esta historia. Mas antes de nada, compre referirse a este programa, o fío que enfía todo o demais, con toda a cerimonia presentámolo, A Todo Filispín, un nome tan bello como algúns dos ferros da Bazán, nome co que vulgarizaron os traballadores galegos, unha frase dos seus colegas ingleses, Phil Speed, debe ser algo así, que usaban eles para referirse á urxencia das tarefas, as tarefas que era urxente realizar. Entón, a todo Filispín, a toda hostia. Despois disto tan forte que acaba de dicer Carlos, nada, entramos xa, supoño, a falar con Lois. Dime. É necesario nun ferrol sen moita alegría, con pouco traballo. Crees que é necesario un programa ou unha experiencia como esta de televisión local, un comunicándonos como este que le lanzades? Sí, nós cando plantexamos facer unha experiencia deste estilo, intentar facer unhas emisións en televisión e en radio para Ferrol, plantexámoslo partindo dunha análise que, digamos así un pouco metafóricamente, a comunicación tiña que facer como un círculo pechado, non? Un emisor tiña que poder ter a capacidade de emitir e de recibirse a si mesmo, ou seja, digamos que as noticias que se xeran en Ferrol deberían de poder chegar outra vez a Ferrol, non? Entón, nós o que intentamos é superar un pouco a situación actual na cal uns medios de comunicación local totalmente masificados, o que se pode chamar mass media, están imperantes a nivel do mundo, dándose unhas situacións tan extrañas como que podemos saber o que está pasando nun secuestro a 2000 km, pero non, a mellor non somos capaces de saber o que pasou no último pleno de Ferrol, non? Queremos intentar superar o problema este, por lo tanto intentamos pechar o círculo. A única forma de pechar o círculo é facendo os medios de comunicación local. Mira, ti crees que dentro desta comunidade son as persoas que teñen medios e poder, por decir de alguma maneira, as que deberían levar adiante este tipo de iniciativas? Evidentemente, mira, si collemos o exemplo, por exemplo, de Cataluña ou mesmo de Euskadi, do País Vasco, ou de toda Europa, Francia, Alemania, estas iniciativas pode que nazan a mellor por un grupo igual que nós, unha sociedade cultural con unha serie de colaboradores que lles interesa promocionar unha experiencia deste tipo, pero tamén nacen ou acaban sendo municipalizadas, é dicer, nós cando lanzamos esta experiencia non o facemos simplemente para quedarnos aquí unha experiencia dun programa, sino que o que intentamos é que isto teña continuidade, é dicir, chegar a facer uns medios de comunicación estáveis, non? Creemos que para a boa estabilidade destes medios de comunicación, tanto para o control, digamos, democrático destes medios de comunicación, os medios de comunicación locais deben de ser públicos. Creemos que os concellos son os entes, os organismos máis indicados para poder promocionar ou para poder manter estes medios de comunicación local, porque outro corre un perigo, non? Que é o perigo da privatización e da utilización dos medios de comunicación para intereses de outro estilo que non sexan de ben público, non? Ben, de todas maneiras, pensas que a pantalla de TV, que é o mellor medio de incidir nese ámbito local de comunicación que está un pouco desatendido, esa pantalla é o mellor medio? Eu creo que sí, ou seja, se miramos a cantidade de xente que hoxe leen o periódico, por exemplo, aquí en Ferrol, en Galicia, non? A comparamos co número de xente que ve a televisión ou que escoita a radio, creemos que os medios audiovisuais, aparte de que son moito máis democráticos, ou sea, fíxate que a prensa, ao fin e ao cabo, é unha imaxe, polo normal, en branco e negro, e unhas letras, non? Outros tipos de medios audiovisuais son todo, ou sea, menos a terceira dimensión, o teñen todo, teñen a cor, a forma, o movimento, a voz, etc., non? Entonces, bueno, creemos que, evidentemente, é un avance democrático, así, entre aspas, non?
conseguir a televisión e conseguir unha televisión en color. Por outra parte, como sociedade cultural mesmo, plantexámonos unha cousa, creo que os medios de comunicación cultural antigos están superados, ou seja, a conferencia, digamos que un xénero morto, o panfleto ou o manifesto está acabando por ser tamén un xénero morto e que hai que variar as formas de comunicación cultural. Entón, creemos que a televisión e a radio son os medios máis axeitados, por iso estamos, vamos. Mira, ti crees que esta historia, por chamarlle de alguma maneira, que vos decidistes a facer agora, é así un pouco como unha aventura que vai quedar aí sen máis, ou tedes proxectos de ir un pouco máis alá? Os proxectos, desde logo, son de ir un pouco máis alá, ou seja, esta emisión, vos o sabedes, porque formades parte dela, costanos moitos cartos, non? E logo se falará, hai unha entrevista que patrocinadores xa poderemos explicar que nos costa bastantes cartos, e desde logo non é unha experiencia que plantexemos simplemente, digamos, por ter o gusto de facer unha experiencia, non? Por dicir que somos os primeiros, somos dos primeiros en Galicia que facemos isto, non? Isto é unha experiencia con visión de futuro, polo menos queremos facelo así, porque temos moi claro que en Ferrol é necesario chegar a isto, o sea, en Ferrol precisa dos medios de comunicación local, desde logo, con a xente que o faga, mellor moito máis tranquilo do que estou eu, que estamos aquí moi nerviosos porque non estamos feitos, non, pero estou nerviosísimo, non? E outra cousa, xa poucas quedan. A primeira emisión estaba prevista para o 17 de maio. Despois houve unha serie de problemas de que na trastenda estamos enterados todos e non foi posible esa emisión. Que pasou? Eses problemas? E por que ia ser o 17 de maio? Os problemas... Bueno, creo que non paga a pena comentar exactamente de quen foi os problemas. Nos tiñamos comprometido un emisor, o único emisor que existe hoxe actualmente en Galicia, o único emisor de televisión, 3 ou 4 días antes de emitir negáronolo, non? Entón tuvemos que facer, bueno, montós e montós de xestións para intentar traer un emisor de outro sitio. Ao final conseguimos un emisor de TV Sabadell que nos lo alquilan con un alquiler moi forte, 100.000 pesetas polos días de emisión que o temos, e gracias a que, bueno, a empresa Souto Comavi, despois tenemos aquí a Pancho Souto, pois nos patrocina a emisión, somos capaces de facelo, que senón non seríamos capaces, non? Escollemos o 17 de maio, claro, como data significativa. O 17 de maio é o Día da Nosa Cultura, bueno, todo o que xa sabemos que non habría que decir. Pero, bueno, podemos decir tamén o tópico para contrarrestar ese tópico que para nós 17 de maio son todos os días do ano, calquer día é bon para facer cultura e bueno, hai que facelo agora, non? Sobre todo antes de que a xente se vaya á praia, porque eu creo que é fundamental que haxe unha televisión, pero tamén é fundamental que a xente apague a tele e se vaya ás praias, non? Entonces, agora... Iso se cambia o tempo, senón xa non bueno, claro. Entonces, agora que están así os tempos un pouco chuviosos, polo menos, eso, sacalo agora. Mira, en principio é a última, non sei se Carlos ten algunha pregunta máis novo que facer, ou tes algo máis que contar, pero despois desta pequena conversación que tivemos aquí, o que estamos tendo, como resumirías entón a proposta concreta de Medulio? A proposta concreta de Medulio? Bueno, digamos que a primeira campanada que se dá esta, non é a primeira campanada. Emitimos en radio e emitimos en televisión. Emitimos agora, 22 e 23 de xuño, o sea, hoxe e mañá. O seguinte paso é facer unha xornada sobre medios de comunicación local que pretendemos facer en setembro, 15, 16 e 17 de setembro. Colofón desa xornada sería a constitución dunha sociedade local de información, unha sociedade local de información que despois, particularmente, podería dispoñer ou crear os medios necesarios para conseguir unha comunicación local. Isto quere dicer que a nos plantexamos hoxe intentar emitir en televisión, pero poderíamos chegar a emitir en radio e poderíamos chegar a facer prensa comarcal ou prensa local semanal, non? En Cataluña, polo menos, experiencias van por aí. As últimas experiencias tamén a nivel de Europa, ou que pode ser Euskadi, van por aí. O sea, intentar complementar, todo se complementa, todos os medios de comunicación, intentar acabar tendo unha sociedade local de información que tuvera unha prensa semanal, unha radio local, municipal e unha emisora de televisión municipal. E por eso estamos, a todo Filispín. Ben, pois, salvo que ti queiras dicer algo máis, deixamos de ir. Indultamos-te, continuamos ca programación. Pois veña, non te vayas, queda que aí. Espera que che manden, non te vayas antes de tempo. Xa te referiches ti a que estábamos emitindo 22 de xuño, que creo que é mércores, 22 de xuño, mércores. E repetirase mañá, o 23, simultaneamente hai unha emisión por radio,
esperemos que chegue a moita xente. Teña aquí anotados os lugares que collía, pero nin sequera sabemos realmente onde vai chegar ou onde non vai chegar esta emisión. Bueno, Bueno, eso Lois, si queres o complemento, pero bueno, esa emisión evidentemente a xente vai estar recibindo, polo tanto, pero a emisión, a xente que nos está desvendo se está recollendo no que é toda a zona centro, unha parte importante de Canido, toda a zona de San Xoán e todo Caranza, non? Pode que colla parte de Fene, probablemente, non? Salimos con 5 vatios, que é a potencia máxima que podemos chegar agora, e a emisión en radio colle toda a comarca, non? Bueno, pois... Nada máis. sorte e perseverancia Adiante. en Medullo e con Medullo. esta historia. Hasta logo.